Esta é unha homenaxe que o alumnado do Colexio Ortega quere facer a todas as mulleres, as que fixeron algo pola humanidade e que foron tantas veces injustamente tratadas por historia. Queremos poñer tamén no mesmo nivel as nosas bisavoas, avoas, nais, irmáns, curmáns ou veciñas que conseguiron que a nosa vida, eu, sexa hoxe a nena que é, e que asemade non sexamos quen somos. A miña avoa chamábase Maruja e finou ano pasado. Tras casarse co meu avó, empezou a vender o peixe que o seu home pescaba co barco. Iso das 5 da mañá xa estaba a miña avoa esperando para levar o peixe á lonxa de Vigo. Sobre as 8 volvía ao huevo para vender o que lle sobraba na plaza. Ao chegar a casa tiña que facer a comida, a limpeza e a covada. Iso día tras día, ata que se xubilou. Eu creo que a miña avoa foi unha muller valente e traballadora. Valentina Teres, como foi a primeira muller astronauta da historia, foi escollida primeiro na República. Esta é a miña nai María. Polo día no que naceu, estaba predestinada a ser Guadalupe, pero tras vela por primeira vez a súa avoa, os trans cambiaron e recibiu dela o seu primeiro avasallo, o seu nome. Aos 14 anos, o destino volveu a marcar o seu camiño. Súa nai enfermou de cancro. Foi ali cando decidiu ser o que é agora, enfermeira. Esta é Alice Kai. Naceu en Francia en 1773. Foi a primeira persoa que fixo cine narrativo, a primeira que dirixiu unha película. A historia do cinema borrou nas súas páxinas e escribiu as súas películas a outros, ao seu marido, ou nunca foron mencionadas. A miña nai non me permitiu traer unha foto dela se me ocurreu de usar. Admiro moitísimas mulleres no mundo, pero sen lugar a dúbidas a mellor de todas é a miña nai. A miña nai chamase Elisa, naceu en 1972. É unha nai moi especial, xa que dende moi pequena paixoaba a poesía, tanto lera como compoñer e recitar. Traballou como peixeira, conductora de autobús e estudante de gardería. Antes de que eu nacera rompeu un pé e a comezos deste curso volveu romper outro, este con consecuencias fatais. Pero, aun nesas condicións, foi cuidar o meu pai no hospital. Mentres tanto, procuro facerlle a vida máis doado. Renacir Bhutto foi a primeira muller que ocupou o cargo dunha primeira ministra dun país musulmán e dirixiu a Pakistán en 2 ocasións. Esta é a miña avoa, Amelia. Agora tengo 81 anos, pero desde que cumpriu 12 comezou a traballar, e xa non parou. Cuidou dos seus irmáns e con 12 anos os seus pais mandaron a traballar a montaña por un prato de comida. Esta é Fatima Levi. Naceu en Kenia en 1962, pero os seus pais eran somalíes. Non aprendeu a ler e escribir ata os 14 anos. Faludo escapou de guerra e xunto co seu irmán foi acollida como refugiada en Finlandia. Nunca esqueceu as súas raíces. Despois da universidade, marchou da súa familia finlandesa a traballar na ONU para construir hospitais por toda a Somalia. En 2016, converteuse na primeira muller candidata ás eleccións presidenciais.
1932. E pronto cumplirá 82 anos. Nunca foi á escola porque tiña que traballar, pero a súa nai aprendeulle a ler e a escribir. Traballou na fábrica de conservas, como tantas mulleres da súa época. Cando vou á súa casa, sempre a topo traballando. Esta é Irene Vila. A historia de Irene é unha historia de superación. Ela é unha heroína con mayúsculas. Tras sufrir un brutal atentado con só 12 anos e perder as súas pernas, a súa vida cambiou para sempre, pero non se truncou. É xornalista, escritora, nai, muller e esquiadora paralímpica. Ela é virtuosa, unha das persoas máis especiais da miña vida. Non tivo a sorte de poder ir á escola, pero sí de ter unha longa vida e de ser querida por los que a coñecíamos. Tivo 8 fillos. Aos 14 anos empezou a traballar facendo estradas e indo a Cangas a pé a cambiar leña por un plato de comida. Logrou para mantener a súa familia unida. Esta é Simone de Beauvoir. Naceu en París en 1905. Defendeu durante toda a súa vida a idea de que as mulleres poderán independizarse e viver como quixeran, sen ter que defender un home. Por iso, facer o que lle daba gana, foi unha das primeiras mulleres en ir á universidade en Francia, licenciándose así en filosofía e matemáticas. En 1949 publicou O segundo sexo, libro no que analiza o papel da muller. Foi un libro revolucionario. Simón dicía que as mulleres non nacían, se nacían. Elas tiñan un irmán do seu futuro. Foi imprescindible para o movimento social e o feminismo. A miña avó chamábase María, naceu en Cera en 1952. Eu estou moi orgullosa de ser o neto desta gran muller, porque dedicou toda a súa vida a axudar os demais sen pedir nada a cambio. Traballou incansablemente en Cáritas e o seu servicio permanente estaba sempre na súa face. É así como eu o recordo. A súa generosidade prolongouse ata despois da súa morte, porque todos os seus órganos e salvou a vida de moitas persoas. Rosalind Franklin. Esta británica nada de Londres polo ano 1920 ten moito que ver co descubrimento da estructura do ADN. A nos otorgou o nome importante descubrimento era desaparecer a causar un cancro do ovario probablemente provocado polas longas horas de exposición aos rayos X. Esta é a adoración. A miña avoa, con 14 anos, fui a traballar ás bateas dende casa na fogada tras caer a unha. É unha muller das que agora chaman emprendedoras. Abriu a súa propia tenda de alimentación e logo un bar que deixou para gozar dos seus netos. Esta é Alicia Alonso, naceu en Cuba en 1920. Alicia destacou desde moi pequena como unha gran bailarina do ballet clásico, ata que enfermou. A súa vista foi empeorando e foi obrigada a pasar meses deitada na súa cama sen moverse. Necesitaba bailar e o facía, sabedes como? Pois bailaba na súa cabeza. Un día a primeira bailarina do ballet de Nova York enfermou e a chamaron a ela para sustituíla. Non o dubidou. O público enamorouse dela. Fundou o Ballet Nacional Cubano. A miña avoa chamase Merche. Naceu
1948. Ela ia á escola cando podía, porque tiña que quedar de dinheiro, pero ainda así aprendeu a ler e escribir. Traballou duramente na praza de Moro, que é moi coñecida. Os seus irmãos apareceron no barco famoso Mailobre. Este feito marcouno profundamente. Ada Lobeira foi a primeira programadora con historia. Viuse obrigada a asignar os seus artigos coas súas iniciais para non revelar que quen os escribía eran mulleres. Ela é a María para o resto do mundo, pero para mí é a boa Rita. Sendo a maior de 5 irmáns, tivo que deixar a escola con apenas 8 anos para cuidar dos seus irmáns. Tivo 3 fillos que tivo que criar case ela sola porque o meu avó pasaba longas tempadas en mercado. Agora colle de niño do meu irmán. Por iso creo que a miña avoa é unha muller moi forte. Esta é Irena Sendiles. Naceu en Polonia en 1906. Irena salvou a 2.500 nenos e nenas do desenxuciar con a morte segura. É increíble que ata fai pouco non se diga nada do que fixo esta persoa. Será porque era muller? Sacaba os nenos do centro de Varsovia, os metía en sacos de patacas, caixas de ferramentas ou incluso en cadaleitos. Despois falsificaba os seus documentos e estaba outra identidade. Casi ao final da guerra descubrirona e a torturaron. Pero non soltou ninguna palabra e a condenaron a morte. Salvouse milagrosamente. Ao final da guerra devolveu todos estes nenos e nenas aos amigos que sobreviviron. Esta é Rosa López Patiño. Rosa naceu na Illa de Ons en 1914 e morreu en Bueu en 2007. Nunca supo ler nin escribir, tampouco foi a escola, pero foi a comadrona da illa. E grazas a ela, a miña avó naceu en 1965. E, polo tanto, grazas a ela, eu estou aquí. Liz Meyer traballou no equívoco alemán Otto Hahn en Berlín. Cando Hahn recibiu o Nobel de Química, as súas aportacións foron pasadas por alto. Aí está a miña avoa Emilia, que naceu na Illa de Osa, que marchou con meu avó Manuel a Bueu e volveu anos máis tarde. Ali tivo os seus 3 fillos. Ela foi pouco ao colegio, porque tiña que axudar nas tarefas do campo que era que se dedicaban os seus pais. Esta é Malala, naceu en Pakistán en 1997. Malala era moi famosa no seu país, xa que desde os 11 anos defendía os dereitos das nenas a ir á escola. Con só 15 anos, os talibanes intentaron asesinar por defender os dereitos das nenas a ir á escola. Desde entón, vive en Inglaterra e Londres, estudiando 3 carreiras a vez na prestixiosa Universidade de Oxford. Con só 17 anos converteuse na persoa máis nova en recibir o Premio Nobel da Paz, sempre loitando pola igualdade de dereitos entre os nenos e as nenas. A miña bisavoa chamase Adela e naceu en 1927. Cóntame que de pequena gustaballe moito o cole, recitar poesía e as mates. Tivo 2 fillas, unha delas é a miña avoa. Traballou moito durante toda a súa vida rexentando un restaurante. O meu bisavó non quería que as súas fillas estudasen, porque prefería que traballaran con eles nun negocio familiar. Pero a miña bisavoa montouse soa nun autobús e foi matriculadas de secundaria. Grazas á súa valentía puideron licenciarse. Sophie Germain caracterizase como un dos matemáticos máis relevantes do
seu tempo, asinando sempre cun pseudónimo masculino. O seu traballo orientouse en parte a resolución do último teorema de Fermat. Esta é a miña nai Marta. É a segunda e 5 irmás polo que lle tocou cuidar do pequeno mentre o avó ia a mar e a avó a traballar a finca. É unha traballadora nata. Aprendeu o oficio de modista e logo quiso seguir formándose e fíxose profesora de corte e confección. Agora pon o mellor do que sabe na tenda de fogar e de traxes medievais na que traballa. Esta era a Ángela Salvarino. Naceu en Ferrol en 1906. Descubriu entre 2 especies de organismos marinos. Foi a figura elegida en 2015 pola Real Academia Galega de Ciencias para celebrar o Día de Ciencia Galega en Galicia, en que por primeira vez se homenaxeaba a unha muller. A miña prima chamase María. Eu admiro moito porque é moi boa deportista. Desde moi pequena destacou en gimnasia rítmica, balonmán e fútbol. Tivo tempo para licenciarse na universidade, gañou moitos premios. Marisa dice, este license a pesar de cargas compatibiliza súa labor docente co traballo editorial que realiza en Moca. Ten publicados diversos traballos sobre tradición oral e adaptados moitos en distintos países. Foi galardonada co primer Premio Internacional do Libro Infantil. Esta é María del Carmen. Ela tampouco pudo ir á escola porque tiña que coidar dos seus irmáns e traballar no campo e limpar a casa. De maior, a súa vida tampouco foi doada. Non podía serlo con 5 fillos. O seu home morreu hai 11 anos e ela segue dando o todo. Esta é Ángela Ruiz Robles. Traballou en Ferrol como maestra, inventora de enciclopedia mecánica, profesora do libro electrónico. Por desgraza, ninguén lle fixo caso, seu invento quedou no documento. Será que era algo porque era muller? A miña bisavoa chamábase Catalina e naceu en 1936. De pequena non puido ir ao colexio, pero aprendeu a ler e a escribir. Traballou no campo e vendendo peixe. Casou con 18 anos e tivo nada máis e nada menos que 14 fillos. Sabedes como eran coñecidos os seus fillos? Pois chamaban os catalinos. A súa descendencia seguiu aumentando e tivo 34 netos e eu son un dos seus 14 bisnetos. Non tive a sorte de coñecela porque xa morrera cando aún nacín, pero creo que a miña bisavoa é unha muller moi forte e loitadora porque conseguiu sacar os seus fillos adiante. Angela Davis. Esta afroamericana foi un ícono dos anos 70 lutando a favor dos colectivos discriminados e pobres do mundo. Recibiu un premio polos dereitos humanos no 2004 otorgado pola Sociedade para a Protección de Dereitos Civis e Dignidade Humana. Oila é a miña avó. Foi a escola sen 4 anos. Tiñan a axudar na clase do campo. A fronte dun repartindo leite polas casas. Aos 15 trocos masones, tivo 27 anos traballando 11 días en o proxecto antes. Preguntaron esta é Rosa Paz, naceu en Alabama, Estados Unidos. En 1955 estaba sentada en autobús destinada a xente de color. O conductor recordoulle a ela e a 3 persoas máis e levantouse para o sitio para algúns blancos. Así era a lei. Ela se negou, foi detida pola policía e pasou na noite ao calabozo. Encendeu a chamada revolución que continuará posteriormente con Martin Luther King. A miña bisavoa chamábase Josefa. Naceu en 1921. Dende moi pequena traballou no campo. Tivo 9 fillos. O máis sorprendente de todo é que 3 delas naceron no parque múltiple de trillizas, polo que saíron todos os sinais da época. Sendo unha delas a miña avó querida. Eu non tiña má sorte de coñecela, pero contáronme que o que máis lle gustaba era xuntar a súa gran familia os días de pesca.
Omi é unha defensora dos dereitos humanos que tivo que deixar Corea do Norte natal en 2007. Cobrou importancia mundial despois de dar un discurso nunha cumbre anual que reúne as ONGs de todo o mundo para solucionar os problemas. Esa é a miña boa Loli, que comeza a traballar na fábrica de punto. Iba sempre nunha moto. Ella non é moi realizadora, facía taekwondo e chegou a ser cinturón marché. Eu era moito. Esta é Rosalía de Castro. Naceu en Santiago de Compostela, no ano 1837. E morreu en Illa Flavia en 1875. Rosalía Eu, cando empecé a investigar sobre ela, cheguei a preguntar se era extraterrestre, porque aquí en muller, na Galiza, do século XIX, seguro podías escribir en la por riba en galego. Rosalía foi a máxima representante do resurgimento da literatura galega, unha activista feminista e foi a primeira persoa que se dedicou ao Día das Letras Galegas. A miña bisavoa chamase Rosa, naceu en 1933. O seu pai morreu cando ela era moi pequena e tivo que empezar a traballar con 12 anos, limando mesas nunha taberna. Tuvo que criar a súa filla soa, pero era unha muller valente. Traballou tanto aquí como en Alemania. Aos seus 84 anos atopase moi así. Eu digo que unha superbisaboa. Esta é Betty, fundadora do Movimento por la Paz en Irlanda do Norte, ganó un logro a los 73 años de edad, premio que fue compartido con Mahatma Gandhi en 1976. A miña boa pinta portuguesa de nacemento, galé de sentimento, que foi unha de tantas emigrantes. Traballou duro en Holanda para botar adiante a súa familia, ali foi onde naceu a miña nai que volveron a España no despois. Esta é Concepción Arenal, naceu en Ferrol en 1720. Cando era pequena era unha nena moi rebelde e inquieta, a que lle gustaba saber de todo, e rebelábase contra as injusticias. Nos colexios da súa época, as nenas suelen aprendían por modais para ser boas esposas. Pola súa conta, estudou filosofía, francés e historia. Aos 21 anos cortou o pelo e vestirse de home para ir á universidade, porque as mulleres tiñan prohibido a entrada. Foi a primeira persoa en visitar cárceres de mulleres. Defendeu os dereitos das reclusas e ajudou a organizar a Cruz Vermella española. A miña nai chamase Anabel. Con só 17 anos partió a Tenerife para traballar. Eu nací no ano seguinte. Sei que sacrificou a súa xuventude para cuidar